estas dúas, vale, para marchar. Eso sí, son as últimas. Pois é xa que hai que bailar, e hai que facer festa, que é a despedida, vale? E hai que cantar tamén. Tribo é unha canción que fixemos pensando un pouco nos tempos da pandemia, no que a moitas persoas nos fixo falta, non? Esa rede que de repente non tiñamos e que estábamos cada unha e cada unha sós, e sós nas nosas casas. Entón dixemos, hai que facer unha canción que fale diso, da tribo de cada quen. Que aparte a tribo sempre é moi ampla, porque están as familias, están as amizades, e no noso caso sempre dicimos que tamén estades todos e todas vos, porque sen vos non poderíamos estar aquí en riba. Así que é un placer compartila con vos. Está feita para isto, para cantala, vale? E para sentila como comunidade, como tribo. Imos. Ah, que non hai guitarra. Non hai problema, non hai guitarra. A ver. Non hai fora ou non hai no monitor? Eu fixen así como chiqui-chiqui-chi e non... Non hai. E apagaron a Phantom. Que alguén me dé a Phantom, por favor. Non hai guitarra. Que hai Phantom. Sí. Espera, alguén ten un jack, por favor. Algún jack na sala, a ver... Ai, mi má, estamos ben. Sí, claro. Xa te podes xa representado fábrica, xa, depois xa empatamos. Sí, pero hai que reafinar, non? Bueno, eu sei. Estas cousas son as cousas do directo, sabedes? Pois é que menos mal que hoxe que nos deixan tempo para tocar, senón xa nos estarían tirando cousas. Pois nada, o que vos dicía, que tribo unha canción para cantar así en grupo, que ten un retrouso moi doado, que vos lo podo ensinar. Sí, eu toco contigo, claro. Bueno, tampouco, non fai falta tan elaborado. Ah, vale. Podo volo ensinar para que cando volva Inés, pois poidades cantalo con nós. A ver, ia de lo pillar igual, porque tan doado que non ten moita dificultade, pero bueno. Di, aquí estou para ti, aquí estás para min. Espos di, somos tribo, somos manda, bandoleiras do país. Somos tribo, somos manda, bandoleiras do país. E xa está, non hai máis. Mira, sabes para que podemos aproveitar? Que eu levo pensando todo o concerto porque o vexo, que temos aquí entre o público, igual hai máis, pero non vexo a todo o mundo. A un gran amigo e gran músico daqui da Coruña, Brais Morán, que moitas veces toca con nós, hoxe non foi. Pero sempre hai que dicir algo, e máis cando se está na casa do. Eu sabes que pensei antes, que a ver, non o dixen porque evidentemente estábamos tocando, pero aproveitando este momento, que o primeiro poema, o que abre o concerto e o disco de Xamón Lagarta, é un poema de Luisa Villalta que fala dun dos barrios da Coruña, dun barrio que, bueno, que se demoleu, non sei como se dice, sí, non? Para construir un novo barrio que está incluído nun poemario que se chama Papagaio, que tamén ten unhas fotografías de Maribel Longueira e é moi interesante. Entón, esas fiestras abertas das que se fala en Xamón Lagarta son fiestras da Coruña. As da Coruña. Vamos, veña, un aplauso para Inés.
Y ahora sí, antes de darle paso a Ruxe Ruxe, marchamos con Fábrica de Luz, que probablemente a pues a canción máis coñecida que temos. É unha canción que dá título ao noso segundo disco e que xusto saiu antes do confinamento, que pensamos que iso ia ser unha desgraza absoluta porque nos cortou a xira pola metade, pero non, esta canción sobreviviu. E sempre nos preguntamos por qué. Por qué de repente se converteu na canción máis coñecida que temos e non fixemos nada para que fose así. Xa nos gustaría saberlo, para repetir. Pero moitas veces cando pensamos, creemos que é porque unha canción, como seu propio indica, luminosa, que fala de liberdade, porque fala de como nos sentimos non as cinco, tanto na vida como nos escenarios. Escribimos a letra, creo que é a única composición que temos na que escribimos a letra xuntas, porque nos apetecía pues, deixar esa mensaxe, esa declaración de intencións. E parece ser que é unha mensaxe que comparte moita xente, non? A alegría de ser libres, como esperamos que fose de hoxe aquí. Moitísimas grazas, foi un placer enorme e marchamos fabricando luz.